Certamente tamén está falando desta falta de man de obra, esas 15.000 vacantes, tamén teñen importancia os galegos retornados do exterior. Fixo vostede moito fincapé con programas que xa estaban activos, xa viñan traballando esa estrategia Galicia Retorna, e o programa Retorna Cualifica Emprego tamén pola parte demográfica e tamén pola parte laboral, non? Sí, é que vamos a ver, o programa Retorna, Estrategia Retorna, eu estuve esta semana na entrega das becas BEME, que son eses becaos, esa xente xoven descendientes de migrantes galegos que traemos aquí a facer másteres ou FP Dual, 250 persoas, moitas deles dixeron que se querían quedar aquí, xente de moito talento tamén, non? Pero o que decimos é que Galicia é unha terra de oportunidades que ademais ten que atraer talento. E dentro dese atraer talento, sin despreciar a ninguna nacionalidade, eu creo que é moi simbólico tratar de traer para aquí, que se veñan para aquí con postos de traballo, pois descendentes de emigrantes, daqueles que en algún momento se tuveron que ir, non? Dentro da Estrategia Retorna, como sabe, pretende que veñan 30.000 persoas de aquí a 2027, descendentes de emigrantes galegos. Nos prestamos especial atención ao Retorna Cualifica Emprego, que é buscar xente ben cualificada nos diferentes países os que emigraron e poder retornalos aquí para cubrir esas demandas, esas ofertas de emprego que teñen as nosas empresas. Estamos traballando nunha nova edición do Retorna Cualifica Emprego, no que vamos a afinar moito máis a selección en orixe, é dicir, vamos ir aos países de orixe coas empresas a facer esa selección, e despois eu creo que hai que facer tamén unha labor importante en solventarlle todas as súas necesidades básicas cando se veñen aquí. Teña en conta que falamos de xente que cambia o seu proxecto de vida, que ao mellor cambia o continente e se ven para aquí, non? Entón, aí, por suposto, sanidade, educación dos fillos é moi importante, pero tamén temos que resolver o problema da vivienda. E decía moi ben vostede que o Retorna Cualifica Emprego nos pode axudar tamén a combatir o reto demográfico, porque moita desta xente podémola colocar tamén no territorio. Hai moitas empresas no territorio que están demandando postos de traballo. Repito, nós queremos atraer talento,